Saúdos, que tal? Boas noites. O escrutinio electoral en Extremadura está en marcha. Hai case unha hora pecharon os colexios e o reconto de votos avanza lentamente. Tanto que hasta ahora está escrutado menos do 3%. Sí, as enquisas dan como claro vencedor o Partido Popular e apuntan a unha desfeita dos socialistas. Imos en directo a Mérida. Marcos Sueiro. Como dicides, continúa o escrutinio cando xa pecharon todos os colexios electorais en Extremadura. A única enquisa publicada dalle unha victoria contundente ao Partido Popular e moi preto da maioría absoluta. O segundo titular, segundo esta enquisa, é o afundimento do Partido Socialista, que se sitúa entre 16 e 18 escanos. Soben Vox e Unidas por Extremadura. Dous corpos foron atopados na costa do Alto Miño. As autoridades portuguesas afirman que con case toda a seguridade están relacionados con naufraxio da semana pasada en Camiña. Localizaron os cadáveres nos areais de Afife e de Moledo. Toda apunta, pois, que pertencen a dous dos tres pescadores indonesios desaparecidos. Para algúns son números feos, para outros bonitos, pero ao final todos estarán dentro do bombo nunhas horas. A piques de pechar a venta dos boletos, algúns apuran os últimos minutos. A idea é mercar o gordo de Nadal, que reparte 400.000 euros por décimo. O inverno xa chegou e canda el tamén a neve. Hoxe, sobre todo, no sur da provincia de Lugo e nas montañas tamén de Ourense puderon verse estampas como esta. Todo tinguido de branco. O frío foi outro protagonista da xornada e unha provincia galega superou os 10 graus de máxima. O audiovisual galego está de loito en canto ao teatro. O actor galego Celso Bugallo morreu aos 78 anos. Comezou nos anos 70 no teatro, onde pronto se fixo coñecido grazas ao seu enorme talento. Non foi ata os 52 anos cando debutou na gran pantalla. Fixo en 1999 da man do director José Luis Cuerda na película A lingua das bolboretas. Pouco despois chegaron Los lunes al sol, O lápis do carpinteiro ou Mar adentro, co que gañou o Goya o mellor actor de elenco. A enterrar por ahí, pero resulta que ahora... O escrutinio en Extremadura está en marcha dende hai unha hora. A esta hora está escrutado o 10% do voto. O que xa coñecemos son os resultados das primeiras enquisas a pé de urna. Si, a de Sigma 2 deixa dous titulares. O PP roza a maioría absoluta e o PSOE perde polo menos 10 deputados. Marcos Sueiro, contanos. Pois como dicides, Santi, as enquisas son de momento o barómetro para pulsar a decisión dos extremeños nestas eleccións. Sigma 2 para el mundo dalle o Partido Popular entre 30 e 32 escanos, o que o situaría ao borde da maioría absoluta. O Partido Socialista acada entre 16 e 18 deputados, o que suporía un forte retroceso electoral nun feudo tradicionalmente do PSOE. Esta mesma enquisa dalle unha importante suba a Vox, que tería 10 deputados, e Unidas por Extremadura tamén rexistraría unha forte suba. Nos últimos días tamén GAT3, neste caso para o xornal ABC, situaba o Partido Popular preto da maioría absoluta. Temos que ter en conta tamén o dato da participación, que se situaba a 6 da tarde no 50%, unha caída case de 6 puntos con respecto aos anteriores comicios autonómicos. Varios aspectos destacan nestes momentos en plena contaxe nos colexios electorais. Por unha parte, a elevada abstención, máis de 6 puntos por debaixo dos anteriores comicios. Por outra, as enquisas a pé de urna prefiguran que a candidata do Partido Popular, María Guardiola, vai obter un triunfo moi destacado a escasa distancia da maioría absoluta. Se non a lograse, o foco centrarase nos próximos días nos posibles pactos postelectorais. Outra nota destacada radica nos malos resultados do PSOE, previsiblemente os peores na historia da democracia nos comicios autonómicos nesta comunidade. De todas formas, son datos pendentes de confirmación. Repasamos o momento significativo da votación dos candidatos. María Guardiola emitía o sufraxio a media mañá en Cáceres e facía un chamamento á xente que traballa cada día por Extremadura para expresarse nas urnas con esperanza. Hoy los protagonistas y los que van a tener la voz son todos aquellos que madrugan para trabajar en el campo, son todas aquellas personas que trabajan para mejorar los servicios públicos, la sanidad, la educación, para que funcione el comercio, el turismo.
O cabeza de cartel do PSOE, Miguel Ángel Gallardo, votou na súa localidade natal en Villanueva de la Serena. Esta noite chegaba á sede electoral do partido sinalando que a democracia nunca pode poñer nervioso. Y valoraremos si son buenos o malos, pero en cualquier caso todo lo que sea participación siempre es bueno. ¿Qué esperas de esta noche? Viene? Pues no lo sé. ¿Nervioso? No sabemos nada. ¿Nervioso? Nunca la democracia te puede poner nervioso. O candidato de Vox foi o máis madrugador e depositou o sufraxio tamén en Cáceres. Asegurou que a partir de hoxe o seu partido vai cambialo todo en Extremadura. Esperamos que hoy empiece el cambio que tanto necesita nuestra tierra y que tanto necesita España, porque estamos seguros que aquí en Extremadura va a empezar ese cambio. En Mérida emitiu o voto a candidata de Unidas por Extremadura, Irene de Miguel. Pediu que os electores alcen a voz dunha vez por todas reclamando dereitos e liberdades. Nadie nos va a robar la democracia, pero necesitamos que no nos roben los derechos y que no nos roben las libertades y que no retrocedamos al siglo pasado. Dos 65 escanos da Asamblea de Extremadura, 36 corresponden a Badaxoz e 29 a Cáceres. Pois ven das a circunstancia de que Badaxoz, que ten máis deputados, lideraba a última hora a abstención na comunidade. Pois ben, o ambiente na sede do Partido Popular neste momento, como ven, e supoño que tamén escoitan, é de calma. Moitos medios de comunicación, iso sí, de todo o Estado, é unha protagonista, a presidenta actual da Junta de Extremadura, María Guardiola, que está aquí neste hotel onde está o equipo da Televisión de Galicia. Exactamente chegaba ás 6:30 da tarde. Chegaba confiada e dicía ter boas sensacións e moita confianza na cidadanía de Extremadura. De momento, silencio ante a publicación das enquisas na sede dos populares neste cuartel xeral e unha certa tamén ansiedade para coñecer xa datos reais do escrutinio. Grazas, Marcos. Pois cando son xa as 9:05, pecharon os colexios electorais hai máis dunha hora, como comentábamos, en Extremadura, e arestora que, como dicíamos, pasando as 9 da noite, imos coñecer como vai esa contaxe de votos. De momento, aínda é moi cedo, eso hai máis dun 17% escrutado, pero con estes primeiros datos podemos ver aquí neste gráfico como o PP acadaría 28 escanos, igualando os mesmos datos do 2023, PSOE 20, baixaría bastante, Vox, sobre todo, gran subida con eses 12 escanos, e tamén Unidas por Extremadura, que sumaría un escano máis con respecto ao 2023. máis escrutado máis do 17%. Como dicimos, son datos aínda moi recentes porque queda por diante moito escrutinio, moito reconto que facer. Ao final do telexornal volveremos a Mérida para ver tamén como continúa este reconto de votos nestes comicios extremeños. E volvemos a Galicia, onde nos primeiros 10 meses deste ano máis de 6.600.000 turistas escolleron a nosa comunidade. O director de turismo, Xosé Merelles, destacou na Radio Galega que aumentaron as pernotacións e o gasto que fan os visitantes, máis de 114 euros de media ao día. O turismo é un dos motores económicos do país e xenera máis de 100.000 empregos. Xosé Merelles destacou a rendibilidade do sector hostaleiro, que dixo medra grazas á desestacionalización e a ampliación da oferta en territorios que ata agora non se centraban nesta actividade, como é a provincia de Lugo ou a comarca de Celanova, en Ourense. O turismo supera o 10% do PIB en Galicia. Podemos dicir que estamos ás portas de pechar un dos mellores anos turísticos en Galicia. Estamos medrando nestes 10 meses pois un 2,5% máis que o ano anterior, o 2024, que xa foi un ano excepcional en termos turísticos. Destacou o aumento dos turistas estranxeiros, máis do 30%, e o gasto que fan, que supera a media. Só no Camiño de Santiago os peregrinos de fora son máis do 57%, cos norteamericanos á cabeza. A vista está posta no próximo Ano Santo. Estamos ás portas de un Xacobeo 2027. O Camiño de Santiago sigue a ser un elemento tractor imprescindible para a actividade turística en Galicia e para a actividade económica. Non hai que esquecer que xa superamos os 500.000 peregrinos. O reto da Administración galega é ofrecer unha actividade turística cada vez máis sostible, no ámbito social, económico e de respeto pola natureza.
A partir do 1 de xaneiro, as familias monoparentais que compren unha vivenda usada en Galicia pagarán menos impostos. Alfonso Rueda reuniuse con representantes do colectivo para explicarlles esta medida que a Xunta inclúe nos orzamentos de 2026. A rebaixa é do 8 ao 3% en xeral e pode chegar ao 0% nas zonas menos poboadas. O presidente reivindica que Galicia conta dende o 2011 cun certificado de familia numerosa que lles dá prioridade no acceso á gardería, nas axudas á vivenda ou na puntuación para acampamentos. O ministro de Transportes descarta o rescate das peaxes da AP9 en Galicia e da AP66 entre Asturias e León polo seu alto custo. Óscar Puente asegura que habería que salvar dificultades xurídicas moi serias e aboar indemnizacións milmillonarias. Ademais, asevera que xurídicamente aínda non foron declaradas ilegais. A Comisión Europea sinalou nun dictame que as ampliacións da concesión das peaxes debería ter seguido un procedemento de licitación acorde á normativa da Unión Europea. España presentou alegacións e Puente recalca que lle corresponde ao Tribunal de Xustiza da Unión Europea pronunciarse sobre a legalidade ou ilegalidade da concesión. E atoparon dous corpos en vida na costa do norte de Portugal a carón da desembocadura do río Miño. Todo apunta que son os desaparecidos no naufraxio de hai 7 días. O afundimento produciuse nesa zona e aínda quedaría un terceiro mariñeiro en paradoiro descoñecido. Ten máis datos, Xoán Pereira. Pois si, os dous corpos foron atopados en senllos areais desta zona do Alto Miño, en puntos situados a máis ou menos nuns 8 kilómetros un do outro. O primeiro cadáver era localizado por un viandante na praia de Moledo, en Camiña, arredor das 9 da mañá, e 2 horas e media máis tarde alguén deu aviso do achado do outro corpo, neste caso na praia da Fife, xa no termo municipal de Viana do Castelo. Ata Viana precisamente foron trasladados os dous cadáveres e á espera dos resultados que dea a autopsia. Todo apunta que se trata de 2 dos 3 mariñeiros indonesios que continuaban desaparecidos desde o naufraxio hai xusto agora unha semana do barco Vila de Camiña, xusto na desembocadura do río Miño. O patrón da embarcación, portugués, xa foi dado de alta, mentres o outro mariñeiro que sobreviviu o naufraxio continúa no hospital, aínda que seu estado non reviste gravidade. O terceiro mariñeiro que continúa desaparecido só se busca agora por terra, un operativo no que participan efectivos da Policía Marítima tanto de Viana como de aquí de Camiña. Continúa varado nas rochas da illa da Insua a embarcación, entre tanto non conclúa a investigación para determinar as causas exactas do naufraxio. E outro home faleceu mentres practicaba mergullo nunha zona rochosa de Bueu. O cadáver foi localizado a primeira hora desta mañá, medio somerxido nas inmediacións da praia da Roiba. Ali foi avistado por unha patrulla da Garda Civil que facía o rastrexo dende terra. Un veciño da zona deu aviso sobre a 1 da madrugada cando viu unha luz baixo a auga que permanecía inmóvil. Activouse un operativo de busca en plena noite, mesmo coa participación dun helicóptero, pero non achar nada suspendeuse sobre as 4. O amencer retomáronse os traballos e foi cando se atopou o corpo. O falecido é un veciño de Marín de 38 anos. O home detido na Coruña como presunto asasino da súa compañeira de piso permanece en dependencias policiais á espera de pasar a disposición xudicial. A muller non puido superar a gravidade das súas feridas producidas por arma branca no pescozo. Falecía de madrugada no complexo hospitalario da Coruña. A Policía Nacional investiga o suceso acontecido nun piso do Paseo da Ronda, onde o presunto agresor convivía ca vítima e con máis compañeiros. En principio, descártase a violencia machista, xa que non mantiñan ni mantiveran unha relación sentimental. Está previsto que o detido pase a disposición xudicial mañá luns. A Policía Nacional investiga a aparición dunha muller morta con signos de violencia nun descampado de Málaga. O cadáver aínda está sen identificar, está pendente de que se lle realiza autopsia. Mentres, a Erchancha investiga a aparición do corpo sen vida doutra muller en Baracaldo. Foron as propias fillas as que atoparon o corpo sen vida da súa nai na vivenda. Os axentes están investigando para esclarecer as circunstancias do falecemento. Non se desbota ningunha posibilidade, mesmo que teña que ver cun caso de violencia machista.
Polo menos 9 persoas morreron e outras 10 quedaron feridas nun tiroteo registrado nun bar de Sudáfrica. O suceso aconteceu a 1 da mañá deste domingo nun barrio pobre da localidade de Bekkersdal, preto de Johannesburgo, a capital surafricana. 12 homes a bordo de 2 vehículos chegaron ao lugar e comezaron a disparar contra os clientes do bar. 9 persoas morreron no acto e outras 10 quedaron feridas de distinta consideración. A policía busca os autores. Os homicidios son un dos delitos máis frecuentes en Suráfrica, onde no que vai de ano morreron violentamente máis de 17.000 persoas. Os militares norteamericanos asaltaron outro petroleiro nalgún punto das augas internacionais próximas ás costas de Venezuela. O barco asaltado nesta ocasión é o Vela 1, un barco abandeirado actualmente na Guyana e o que o goberno de Donald Trump acusa de comerciar con Irán e cos hutís do Yemen. O Vela 1 dirixíase a cargar petróleo en Venezuela. Este petroleiro é o segundo que asaltan os Estados Unidos nesta fin de semana e o terceiro dende o día 10. Con estas accións, o goberno estadounidense intensifica a campaña contra o réxime chavista. O goberno venezolano cualificou de roubo e secuestro a acción. 2 sendeiristas foron rescatados este domingo tras verse sorprendidos por unha avalancha de neve na contorna da estación de esquí rioxana de Valdezcarai. Os propios accidentados, de 55 e 58 anos, foron os que alertaron os servizos de emerxencia. Os 2 homes foran arrastrados uns 200 metros polo alude. O sistema de localización de chamadas permitiu aos servizos de emerxencia coñecer a súa situación exacta. Os sendeiristas quedaran nunha zona de difícil acceso. Un helicóptero da Garda Civil e o grupo de rescate e intervención en montaña puderon chegar a todo lugar. Un dos senderistas foi trasladado a un hospital cos posibles fracturas e outro foi evacuado ata unha zona próxima dende onde acudiu a outro centro sanitario polos seus propios medios. En Galicia, día de neve e durante a tarde continuou caendo, aínda que con menor intensidade, nos puntos máis altos da provincia de Ourense. O manto branco tingue beiravías e cumios e a circulación nas estradas recupérase con normalidade, se ben recoméndase extremar a precaución. O frío axudou a manter a neve acumulada durante a noite e prolongar a súa presenza ao longo da tarde, aínda que en moitos puntos acabou por derreterse, nas zonas máis altas seguen caendo algunhas folerpas. Sabíamos como quedaba o tempo e como quedaba a noite, nada, xa sabíamos o que iba a aparecer hoxe. É demasiado bonito, está moi blanco. A pasada noite a cota de neve situouse entre os 600 e 700 metros, o que favoreceu as nevadas en núcleos habitados da montaña ourensá, traendo consigo un aire festivo que non pasou desapercibido. Tiran unhas poucas pelotas de neve aí aos netos e así esperbilan as orellas. Disfrutar un pouco desta postal, porque isto sí que é unha auténtica Navidad. Sí, intentamos tocar e facer un muñeco de neve, pero está complicada a cousa, está moi fría. A nena sí, a nena xogou bastante. Necos de neve, bolas, sí? Sí. Veciños de Cela Nova aseguraban que non vían nevar así dende había 25 anos. Para algúns visitantes, as baixas temperaturas e a neve foron toda unha sorpresa. O de Lanzarote, venimos a pasar unas vacaciones con unos amigos en Galicia. Maravilla, es precioso, es precioso. Los ojos, tu mente no capta tanto... Los árboles, es todo. Que es precioso. Es como esos belenes que ve que le echas polvito por encima para que parezca Navidad. Eso, es esto. Manzaneda foi a pasada noite o punto máis frío da comunidade, con temperaturas que baixaron ata os 6 graus baixo cero. Os canóns das pistas de esquí xa funcionan a pleno rendemento para garantir a súa apertura canto antes. Pola súa banda, nos lugares máis elevados da provincia de Pontevedra, como Dozón e a Cañiza, a neve tamén fixo acto de presenza. Tamén é unha das protagonistas das nevadas desta fin de semana, con zonas por riba dos 1000 metros nas que se rexistrou un espesor superior aos 5 centímetros de neve. Comezamos por Pedrafita, cos turistas encantados, e o que corresponde, segundo nos comentan. Vimos desde Sanxenxo e vimos hasta aquí porque é unha zona espectacular para disfrutar da neve. Então, o día ideal. O neno pequeno nunca virá a neve e viñamos hasta aquí, sí, de Rianxo. Hoxe que son as primeiras nevadas, que non contábamos con elas tan pronto, pero bueno, hai que aproveitar que hai todavía pouca xente e botar o día aquí que domingo, en familia. Neve tamén en Cervantes, ata 7 centímetros de espesor, polo que toda a zona da montaña exixiu máximo coidado ao volante. De feito, o tráfico pediu que se extremasen as precaucións na A6, na A8 e na Nacional Sexta. Para garantir a circulación durante toda a xornada, as máquinas quitaneve estiveron limpando as vías. Hemos camino de Madrid, vacaciones de Navidad, y hemos visto que había nieve y hemos parado un poquito con la peque para jugar.
As precipitacións en forma de neve tamén se produciron noutros puntos da provincia. Caeron felepas en Cospeito e tamén na Terra Chá, en Vilalba, onde xa non é tan frecuente que neve. A neve tamén chegou a outros concellos, como a Castroverde, onde houbo que suspender un partido entre o equipo local e o Casás. As precipitacións en forma de neve alternáronse coa auga na capital, polo que malia que caeron felepas ben grandes durante este domingo, non chegou a callar. A forte baixada das temperaturas en todo o estado trouxo consigo a chegada das nevadas, especialmente abundantes no norte e no interior peninsular. A EMET fala dun temporal invernal que, a máis da neve nos puntos máis altos, ocasiona chuvias intensas, ventos fortes e mal estado do mar. A cota de neve pode baixar ata os 500 metros nalgúns puntos do norte, dificultando o tráfico en algunhas estradas. A Dirección Xeral de Tráfico advirte tamén das xeadas que poden afectar a moitas vías e aconsella informarse ben do estado das rutas se pensamos viaxar nas próximas horas. Mañá é un dos días máis agardados por todos e se non mercaron os décimos hai que ebulir porque pouco tempo queda. Ás 10 pecha tamén a venda en liña e moitas terminacións xa son misión imposible. Cales son as máis demandadas? Alejandro Álvarez. Sí, pois as dúas terminacións máis demandadas polos clientes son o 5 e o 7, sendo o 5 o número no que máis veces rematou o gordo de Nadal durante a historia do sorteo. Este ano aquí en Galicia gastamos de media cada persoa en lotaría 83 euros, que son 7 euros máis en comparación co ano 2024. Agora toca ver se a Deus a fortuna deixa un bo petisco aquí na nosa comunidade deses case 3.000 millóns de euros repartidos nos diferentes premios que se van a dar durante o sorteo de mañá. Sabemos que os 100.000 números que van ao bombo teñen a mesma probabilidade de saír, pero aínda así todos os anos se dá a mesma situación. Os que lles chaman bonitos esgótanse, mentres que os feos van de volta. Cando se deixa pro último día a escolla, xa non se pode elixir tanto. A min gustame o número 5, non había 5, creo que o 7 tampouco, así que nada, bueno, dixen ao azar a ver se toca, que tamén vale. Comprei do que solira da máquina, porque é a última hora, a ver se toca aquí. Entre as moitas supersticións que hai neste xogo, unha delas é precisamente vir mercar o último día. Sempre fago todos os anos, vir o día anterior da lotería de Navidad a comprar un décimo. Nunca me tocou, algún ano tocará, pero sempre deixei para a última hora un. Sempre a pillo aquí, bueno, por tradición máis que nada, e son do que deixa tamén as cousas para o último día, así que nada, digo, a ver se vai tocar e non comprei. Ata personaxes coñecidos destas datas que andan moi atarefados puidemos ver hoxe buscando a lotaría. Nesta administración xa non quedan décimos físicos e deixas a sorte nas mans da máquina. Primeiro viñamos a correr, fixemos a carreira de Papá Noel e agora temos que levar a sorte con nós. Ten que vir con nós. E a hora de administrar hai quen reparte e tamén quen garda todo para sí. A lotería non se comparte. Hai outras cousas que sí, pero a lotería, non. Eu, para a muller, é pouco máis. Gústame compartir un décimo para cada un da familia, sabes? Pero nunca toca. A ver se este ano, pois, temos suerte. Mañá podemos estar aquí. Que así sexa, que caia repartida e que deixe algo tamén aquí. Oxalá, que así sexa. Mañá, 22 de decembro, é o día en que a lotaría de Nadal pode facer realidade os soños de algúns. Sí, e para que non perdan detalle, a Galega preparou un programa especial a partir das 8:30 e ata que remate o sorteo conducido por Pablo Muñoz e Nuria Castro. Imos estar en directo no Teatro Real de Madrid para seguir os sorteos. Abela Romar e María Cheda estarán ali dende o primeiro minuto moi pendentes dos bombos, dos nenos de San Ildefonso e de todo o canto acontece alrededor do sorteo máis agardado do ano. Pero tamén iremos buscar escenas como estas. Desprazarémonos na procura da felicidade dos premiados en calquera lugar da xeografía galega con 8 puntos de directos. E aquí no estudio da Galega está xa todo preparado para arrincar ás 8:30 co especial da lotería que este ano van presentar Pablo Muñoz e Nuria Castro. Vamos a intentar ser cómplices dese espírito, desa ilusión, levarllelo a casa e, sobre todo, fundamentalmente, oxalá que poidamos contar que moitos deses premios máis importantes, do gordo en particular, chegan a Galicia e reparten moita sorte.
Norte. É un día moi familiar, moi de amigos, diso se trata, non? De xuntármonos todos e pasar unha mañá agradable e, se pode ser, ter saúde e, se non, pois 400.000 euriños, non? Temos todo listo para recibir o gordo e, sobre todo, moita ilusión para que se cumplan as esperanzas depositadas nos décimos. Non nos esquezan, temos unha cita mañá ás 8:30. Moita sorte a todos. A 3 días da noite boa hai quen aproveita hoxe para apurar as últimas compras. Hai que enche a mesa e tamén, por suposto, estar moi pendentes do que pide Papá Noel. Xoel Rodríguez, cúmprense os encargos? Pois o certo, compañeiros, é que se van cumprindo, pero aínda desta hora, como poden ver aquí neste centro comercial da Coruña, son moitos os cidadáns, os clientes que continúan achegándose ata as tendas para realizar esas compras de última hora, pouco máis de 72 horas da primeira gran cita deste Nadal, desas ceas de Noiteboa. Foron moitos os que durante esta tarde precisamente aproveitaron para achegarse a tendas, centros comerciais de toda a comunidade, aproveitando que o tempo fora non acompañaba, tamén nenas e nenos que, por exemplo, viñeron ata este centro comercial Marineda da Coruña para dar de primeira man a súa carta a Papá Noel. Agasallos, produtos para completar eses menús navideños e tamén os que apuraron, aínda apuran agora para mercar eses últimos décimos antes do sorteo de mañá. Hubo o coche levar as cousas. Zapatos, dulces e ropa. Facer as compras de último momento, sí. Ir facer as compras a última hora, como sempre, e nada, comprando un pouco roupa o que se nos ocorra no momento. Sobre todo roupa, pero non podemos especificar porque é amigo invisible. Continúa a campaña Un neno, un xoguete en Vigo. Ata o martes, a Asociación Stop entregará ilusión e xoguetes ás familias sen recursos para que ningún neno quede sen xogar. Dende o 1 de outubro levan traballando arreo no Almacén das Travesas os voluntarios da Asociación Stop, recollendo, organizando e preparando xoguetes usados para repartir. As bonecas se peinan, se desinfectan, se visten, se lles lava a roupa, incluso se lle dá suavizante no pelo para poder peinalas. Se empaquetan sempre con un libro, sempre. Todos os xoguetes van con un libro. Particulares, institucións, entidades públicas e privadas ou colectivos diversos como as AMPAs dos centros escolares colaboran coas súas achegas nesta campaña. O próximo ano queremos participar antes e vamos a achar isto, vamos a ter que pedir unha nave solamente para o noso cole, pero son moitos nenos, son 400 nenos que podemos contribuir con moitísimas cousas. Por cada xoguete novo reparten 2 reciclados. Dende a asociación contan con superar neste Nadal o volume do ano pasado. Como todos os años vamos superándolos cada vez máis. Este ano pois esperamos batir os 23.000 do ano pasado. Persoas sen recursos a título individual ou colectivo son os destinatarios da campaña. O obxectivo é que non quede ningún cativo sen o seu agasallo. O agradecemos porque, claro, moitas non traballamos, moitas estamos en situacións vulnerables e a verdad que o agradecemos moito, moitísimo. Ata agora xa se distribuíron uns 5.000 por toda Galicia e van tamén para o estranxeiro. Hemos enviado xoguetes a Siria, a Haití, hemos enviado xoguetes a Senegal, hemos enviado xoguetes a Palma con o volcán, hemos levado personalmente 2.000 e pico xoguetes a Valencia, cando foi a Dana, e 30 toneladas de comida, o sea, intentamos botar unha man sempre que foi falta por aí. E calquera asociación que teña que necesite xoguetes, só ten que ponerse en contacto con nós, e nós, se podemos, os servimos. Así que se a Papá Noel ou Reis Magos lles queda aínda algunha petición por cumprir, que saiban que aquí hai xoguetes para todos. En Boiro disputouse esta tarde un partido de fútbol solidario con 2 equipos singulares. Enfrontábanse curas da provincia da Coruña contra gardas civís de Barbanza. A afección dos 2 equipos encheron o campo e a recadación foi para Cáritas. Vamos agora ca alineación da Benemérita. Os 2 equipos presentáronse coa súa equipación clásica. De amarelo e branco Vaticano, o equipo do clero. De verde, a Garda Civil. No campo de Vistalegre de Boiro a expectación era máxima e os seareiros estaban divididos. Os curas hai que estar á beira de Dios, polo menos polo que pode pasar, despois xa... Eu vou ca Guardia Civil, cos curas non. Sí. Os guardias igual se botan unha multa por aí non é comercial. Quen cree que poderá máis? Eu non sei o que pode máis. León 14 ou Marlasca? Non sei, eu non sei nada. Todos os leóns teñen rabo, Aínda que no campo eran rivais, curas e garda civís estaban unidos por unha fin solidaria, recadar fondos destinados a Cáritas de Boiro. Para que Cáritas poida, pois durante estas datas e outras datas,
pois poder axudar a xente que o necesite. A compañía de Noia principalmente, a maioría é daqui do posto de Boiro, pero hai algún de Ribeira, de Noia, de Rianxo, bueno, de varios postos por aí. Na primeira parte, os curas puxéronse por diante no marcador. A táctica do adestrador estaba clara. Eu salí de aí, non tiredes para a nosa portería, para outras do que querades. Pero ahora nesta segunda parte intentaremos ir un pouco máis arriba, un pouco máis intensos. Seguro que cambiamos o resultado. E así foi, a Garda Civil reaccionou e acabou impoñéndose por 3-7. Aínda así, o resultado máis importante era o da recadación, 3.400 euros para as fins solidarias de Cáritas neste Nadal. A Orquestra Terranova ofrecía esta tarde en Lugo un concerto de Nadal. A agrupación musical que reivindica o papel da mocidade na vida cultural da cidade actuaba no auditorio Fuxan os Ventos, un repertorio de clásicos de Tchaikovsky e Rimsky-Korsakov. Baixo a dirección artística de Nicolás Ravelli, a orquestra celebraba tamén o seu terceiro aniversario. Conta con 110 músicos de todas as comunidades de España, aínda que nesta ocasión estaban sobre o escenario uns 70 artistas. No lugar de Soutelo, en Cuntis, toman a decoración do Nadal moi en serio. Cada ano son máis os veciños que se suman para iluminar e adornar as casas e os espazos comuns nos que xa é todo unha aldea do Nadal. Este ano, sobre todo, chama a atención o que está a facer o proxecto de Javier Loureiro, que construiu unha réplica da Torre Eiffel de 17 metros de alto. Iria Soengas, ti estás aí. Así é, eso foi falta cando chegamos ao Soutelo a alzar a vista para descubrir o foco das miradas entre a decoración e alumeado. Este ano non é unha árbore, nin un nacemento, senón, como diciades, o proxecto dun dos veciños, unha réplica da Torre Eiffel que construiu no xardín e non o podedes ver, pero Javier está aló arriba disfrazado de Spiderman agora mesmo. Está integrada a torre na decoración do Nadal, pero é un proxecto que el tiña dende xa hai tempo porque viviu en París cando era pequeno. Comezou a montaxe no mes de agosto e ten pensado facela aínda máis alta e mesmo porlle balcóns. É un motivo máis para visitar esta aldea dese estilo que cada ano se transforma coa maxia do Nadal grazas ao esforzo conxunto de todos os veciños. Grazas, Iria. Hoxe deixounos o actor Celso Bugallo, aos 78 anos. Foi unha das caras recoñecidas nas series desta casa e tamén na pantalla grande. Si, levou un Goya como irmán de Ramón Sampedro en Mar Adentro e todos o recordaremos polos seus papéis nos Luns o Sol, na Lingua das Bolboretas ou en El Buen Patrón. Agnus Dei Quitolis Peccata Mundi. Ora pro nobis. Agnus Dei Quitolis Peccata Mundi. É que non me acordo cantas veces levamos. Non o ve, don Gregorio, non lle sae o Dona Nobis Pacem. Celso Bugallo debutou no cine con 52 anos na Lingua das Bolboretas. Fillo dun pai encarcerado durante o franquismo, meteuse sen dificultade no papel de represor. Nos Luns ao Sol foi amador, sen traballo, refuxiado no alcohol, abandonado pola súa muller e con pouca esperanza no futuro e na axuda divina. A cuestión non é se nós cremos ou non cremos en Deus. A cuestión é se Deus cree en nós. En 2004, Celso foi José, irmán de Ramón Sampedro, cuidador comprometido a contrario ao desexo de que quixese acabar coa vida. Las ideas son libres, pero yo pienso que eso que él pide no está bien. ¿Pero por qué no? Yo quiero lo mejor para él. Todos en esta casa queremos lo mejor para él, tal. Entonces, ¿por qué va a querer morirse? Celso Bugallo, por Mar Adentro. Goya, o mellor actor de elenco, despois do esforzo de toda unha carreira profesional. Mi creencia, sencillamente, es que este premio es un tributo al buen trabajo del actor. E entre os moitos papéis nas series desta casa, Celso Bugallo representou tamén o saber do mar. Tiñades razón, no de que non estou ben petróleo. O caso é que estou quedando seco. O Sistiño de Mareas Vivas foi despedido nun acto íntimo en Pontevedra. Xa te dixen que estou ben, petróleo. Pois volvemos neste punto co reconto de votos nas eleccións de Extremadura. Con preto da metade do voto escrutado, os resultados nestes comicios autonómicos son os que poden ver arestora. Os seguintes, o PP, con 29 escanos, subiría un dende o 2023, o PSOE, con 18, unha baixada de 10 deputados, e sobre todo chama atención a subida de Vox, con máis de 7 deputados da última vez. E
en última posición estaría Unidas por Extremadura con 6 escanos. Si así con estes resultados, o Partido Popular de María Guardiola sería o triunfador das eleccións en Extremadura. Marcos Sueiro está na sede do PP extremeño en Mérida. Que tal de novo? Pois efectivamente acabades de dar a coñecer os resultados do escrutinio, un escrutinio que xa avanza de xeito significativo e certifica esa victoria do Partido Popular aquí en Extremadura, aínda que non logra a maioría absoluta. É importante tamén destacar o forte descenso do Partido Socialista e a suba de Vox e Unidas por Extremadura. Aquí neste hotel onde estamos, onde está o cuartel xeral do Partido Popular de Extremadura, está xa a presidenta da Junta, a que parece gañadora destas eleccións, María Guardiola, que comparecerá cando remate o escrutinio para dirixirse aos medios de comunicación. É crecente a presenza de medios de comunicación e tamén xa de militantes e simpatizantes do Partido Popular en Extremadura, que segundo estes resultados, insisto no avanzado do escrutinio, gañaría as eleccións autonómicas e tamén, para rematar dende aquí, a falta de declaracións oficiais, estamos pendentes das declaracións dos outros líderes políticos porque o Partido Socialista sufre un forte retroceso electoral nun dos seus feudos.